unha exposición Xa, comezamos logo. parcial. Boas tardes. Imos comenzar xa, porque senón nos pechan a casa despois das 8. Como que estamos no edificio do Concello, pois as 8 teñen unhas normas estrictas. Ben, en primeiro lugar, quero agradecerlle ao Consello da Cultura Galega, pois, que me teña convidado a participar nesta mesa redonda sobre Fernando Calvede, que, como xa se teñen dito, na anterior mesa foi un persoeiro fundamental para Galicia. E, de alguma maneira, foi un pioneiro nos estudos de biotecnoloxía. Como a mesa, en principio, é unha mesa basicamente que vai a falar da biotecnoloxía non na historia, sino na realidade, na actualidade, pois simplemente dúas ideas moi breves para situarnos no contexto. Biotecnoloxía, todos é unha palabra que utilizamos, hai moitas definicións, eu recollen unha, nada máis para ter claro onde nos imos mover, non? Área multidisciplinar que combina bioloxía, química, enxeñería e outras disciplinas para desenvolver produtos e procesos utilizando organismos vivos ou seus componentes. Pode haber outros, pero esta pode servir, non? O termo é un termo que é un pouco anterior á vida de Calvet en Santiago, pois foi introducido en 1919, precisamente por un enxeñeiro húngaro dedicado á industria agropecuaria, concretamente Karl Evereikli, non? E despois toda esta especialidade, como poden ver, é unha especialidade moi transversal, moi de interrelación, moi de fronteira, son estas especialidades onde algúns teóricos da ciencia di que é onde está as iniciativas máis singulares da ciencia actual, nestas ciencias de fronteira a cabalo entre unha e outra, e, polo tanto, ten como moitas ponlas, como moitas aplicacións. En España, tamén no mundo, pero en España temos bastante afición a poñerlle unha cor ás diferentes aplicacións da biotecnoloxía. E así se fala da biotecnoloxía médica, e se lle aplica a cor vermella, agraria, se lle aplica a verde, alimentaria a amarela, a animal a marrón, a marina a azul, a industrial a blanca e a medioambiental a gris. Por lo tanto, estas son dúas pinceladas breves para ver un pouco que é un campo interesantísimo, un campo actual con moitísimo futuro, pero que é onde nos imos a mover. E outra cuestión, antes de darlle entrada aos ponentes, é sinalar que, para min hai tres feitos importantes de cando comezou a biotecnoloxía en Galicia. Cando comezou pode parecer un pouco estrano, pero realmente a biotecnoloxía, a química biolóxica, porque de alguma maneira tamén ven da bioquímica, de química biolóxica, nace moito das industrias das fermentacións, da enzimoloxía. Antes de falar de química biolóxica se falaba moito de enzimoloxía, e, polo tanto, para min, a primeira empresa biotecnolóxica en Galicia, que aínda que non tiña, vamos chamarlle, un soporte científico como poideran ter outras, tiña unha sólida un sólido coñecemento industrial, foi la Estrella de Galicia, e non é por facerlle propaganda a un representante, non? Que comezou en 1906, pero realmente foi en 1920 cando realmente empezou a desenvolver xa unha industria das fermentacións, unha aplicación da enzimoloxía, que realmente é propiamente biotecnoloxía, non? E, polo tanto, coido que é o primeiro proceso, un proceso que, ademais, podemos dicir que rematou en éxito, o éxito actual que ten, e, polo tanto, establece unha liña de continuidade entre estes anos importantísimos para o nacemento de biotecnoloxía, como foron os anos 20 e 30, e a actualidade. A outra persoa que tampouco se fala moito, pero realmente tamén é outro feito importante biotecnolóxico en Galicia, foi o traballo de Cruz Gallastegui. Cruz Gallastegui, cando veu a Santiago no 1921 na misión biolóxica, a creación dos millos híbridos e a aplicación de xenería xenética. Hoxe a xenería xenética actual, ninguén dubida que é biotecnoloxía. Hai que discute se a primeira xenería xenética era ou non é. Eu coido que hai unha liña total de continuidade que foi, de alguma maneira, claro, está singularizada polos descubrimentos de Watson e Crick, pero que realmente establece unha continuidade entre a enxenería xenética da hibridación, que foi a que introduzo
Gallástegui en Galicia e mesmo en Europa. Por lo tanto, é o segundo feito importante dos comenzos da biotecnoloxía en Galicia. E o terceiro e último é xa do que nos estamos a ocupar agora aquí, non? Os traballos de Calvet, porque primeiro o Servet, despois o Grupo Celtia, e tamén aquí hai unha liña de continuidade real, non, entre o Grupo Celtia e o Grupo Cendal, que temos tamén aquí hoxe unha representante. Por lo tanto, a biotecnoloxía en Galicia ten tradición. Ten tradición, a mellor non é unha tradición, vamos chamarlle gloriosa en todos os seus momentos, pero é unha tradición sólida, é unha tradición que de alguma maneira ten unha continuidade e un fructificar con un éxito importante desde o punto de vista industrial na actualidade. Por iso entendo que é pertinente, é un bo colofón a estas xornadas sobre Calvet, falar da biotecnoloxía na actualidade en Galicia, porque Calvet foi un piar moi importante destes comenzos, pero non foi o único. E, por lo tanto, xa é o único que quería decir eu pola miña parte, e agora compre presentar aos ponentes. O primeiro que vai a falar é Manuel Freire Rama, que é catedrático de Bioquímica e Bioloxía Molecular, xa está no meu grupo de xubilados, pero é un home que mantén toda a súa actividade aínda. É licenciado en Química, traballou na sección de Química Orgánica do Consejo Superior de Investigaciones Científicas de Santiago e foi o primeiro catedrático realmente de Bioquímica e Bioloxía desta universidade. Por lo tanto, ten unha historia, ten unha traxectoria donde esa relación que hai entre a química biolóxica, a bioquímica e a súa aplicación na biotecnoloxía a ten moi clara. El desde a pónula, vamos a chamarlle máis teórica, máis de formación, máis fundamental, pero indudablemente como algo necesario para poder aplicar a bioquímica ou a química biolóxica ás súas realizacións biotecnolóxicas. Despois tamén temos a Beatriz Díaz, directora de Comunicación e Imaxe Corporativa do Grupo Cendal, é licenciada en Económicas pola Universidade de Vigo, ten un máster en Dirección Comercial e Marketing, etc. Iniciou a súa carreira en Cedonosa, de Ferrogrés, e na consultora estratégica de Conic, e na actualidade é directora de Comunicación do Grupo Cendal. O Grupo Cendal, como creo que todos conocedes moi ben, é un grupo moi especializado en produción de vacunas humanas e animales, con 7 empresas baixo o seu protección a súa relación. Participa activamente en diferentes foros sectoriais, é membro do Comité Directivo da Asociación Nacional de Informadores da Saúde, é subdelegada en Galicia, da mesma cousa, coordinadora do Grupo de Comunicación da Asociación Española de Biotecnoloxía e membro do Grupo de Comunicación Farmaindustria. Desde o 2018 é recoñecida como referente gallega pola asociación homónima e forma parte das redes profesionais executivas de Galicia, Mujeres en Farma, DIRCON e Marquea. E, finalmente, Xosé Vilariño é licenciado en Química, director de investigación en Hijos de Rivera, presidente de Bioga, algo moi importante, porque Bioga é o clúster de biotecnoloxía de Galicia, onde están presentes un número, realmente eu estou mirando un pouco para enterarme ben do que era Bioga, non digo que perdín a paciencia, pero realmente había prácticamente todas un conxunto enorme de empresas que están dedicadas directa ou indirectamente, ou total ou parcialmente, á biotecnoloxía. É director académico do máster en MBio, da Escuela de Negocios de IFFE, e ten diferentes publicacións, moitas publicacións recollidas nos repertorios internacionais que hai para este tipo de publicacións. Non vou detallalas todas porque sería un pouco, diría, superfluo, porque realmente o máis importante xa non é tanto a presentación dos que van a falar, senón do que nos van a decir, do que nos van a ilustrar sobre a situación actual en Galicia da biotecnoloxía. Ten a palabra Manolo Freire. Xa está. Bueno, en realidade vou a falar do impulso de Calvé á biotecnoloxía galega.
un aspecto máis histórico para recoller, onde se pode, vamos a repasar, a súa formación, a súa actividade científica, a súa derivada formativa e a súa capacidade despois para influir no que hoxe é a gran biotecnoloxía do complexo de Celtia, non? Desde un punto de vista científico, Calvé é un químico orgánico que transitou desde a síntese química á bioquímica. Tuvo digamos, a formación, o inicio da formación no que foi a realización da tesis doctoral no laboratorio de Chadwell en Oxford no ano 1925, ele licenciouse no ano 23, e a característica da química orgánica, da química en general, naqueles anos, nos primeiros anos 20, era francamente pobre, polas dificultades económicas, pola falta de dotación de medios, e pola, digamos, implicación da organización pública no que era a actividade científica das universidades, non? Entón, durante 3 anos, doutorase en Oxford na formación de síntesis química de polímeros. Aí utiliza derivados de fenoles e aldehído, formaldehído, para fabricar primeiros plásticos, utilizar as baquelitas, famosas baquelitas que perduraron moito tempo como elemento fundamental para determinados usos industriales, non? Entonces, el torna a Barcelona no ano 1928 e no ano 29 inicia digamos, a carreira universitaria optando a Cátedra de Química Orgánica da Universidade de Santiago. A Cátedra de Química Orgánica da Universidade de Santiago foi creada no ano 1920, estuvo ocupado por Isidro Parga Pondal hasta o ano 28, Isidro Parga Pondal era un inorgánico, era un geólogo, el tratou de orientar a súa formación profesional hacia a química inorgánica. Dentro da Facultade de Químicas da Universidade de Santiago, el deixou a Cátedra de Química Orgánica e pasou a Cátedra de Química Inorgánica. Entonces, esa opción que tuvo, vamos, o quedar a Cátedra de Química Orgánica vacante, sale ao concurso, e Calvet opta a plazo no ano 1929. Chega a Santiago e a característica da súa formación científica dun laboratorio moi dotado da Universidade de Oxford, especializado en síntesis orgánica, pois sufre un choque tremendo ante a característica do laboratorio que se encontra na Facultade de Química de Santiago. Estaba ubicada no que é hoxe a Facultade de Geografía e Historia. Entonces, eso promove en el unha especie de salida, de buscar formas de derivar ou de poder potenciar esa carencia que tiña aí nese laboratorio, e opta con unha beca da Fundación Rockefeller a trasladarse a Múnich ao laboratorio de Bielan. Bielan era un químico orgánico, premio Nobel do ano 27, que estaba especializado no isolamento de alcaloides, no estudio de alcaloides. Esta quizá é o contacto que ten Calvet ca biotecnoloxía, porque a característica dos alcaloides polas súas propiedades farmacolóxicas, tremendamente conocidas por todos, é un produto facilmente obtible, con poucos medios, de maneira que a partir de tecidos especialmente vegetais, os fraccionamentos de extractos destes de vegetais facilita a obtención de alcaloides dunha maneira sinxela e moi económica. Mira que con métodos cromatográficos, métodos espectroscópicos, cristalización, etc., con poucos medios consigues aislar alcaloides máis facilmente diferenciables polos catálogos de patróns. Esta formación
permite, depois dun ano, volver á Universidade de Santiago. Entón, xa iniciar en Santiago unha actividade universitaria baseada tanto na actividade académica, que foi glosada aquí, como na actividade científica. Na actividade científica, el seguía alternando o estudio da síntese química cos alcaloides, e un acercamento xa á produción de produtos de origen natural utilizables industrialmente ou farmacológicamente, non? Unha das que se falou aquí tamén foi o procedimento para obter lubrificantes a partir de aceites de peixe, etc. Non? E montou tamén o laboratorio de extracción de alcaloides. Isto permiteulle foi quizá o inicio da carreira biotecnolóxica en Galicia, porque esta experiencia que tiña ela adquirida no laboratorio de Bielan, pois chamou a atención do Instituto de Bioquímica Miguel Servet, que se falou aquí del, creado por especialmente Ramón Abella e Francisco Rovira, e eles tiñan a pretensión fundamental da biotecnoloxía farmacolóxica, que é obter produtos farmacolóxicos de tecidos animais e vegetais que poderan ser comercializados farmacolóxicamente. Non? Entonces, o ideal era contar con a experiencia de Calvet para poder organizar un laboratorio, o seu laboratorio, na produción, na obtención, en principio de alcaloides. Ele utilizouse aí por primeira vez, pola súa biotecnología, a produción de alcaloides derivados do ácido lisárgico, que se denominou pan-ergot, que era un extracto dun hongo parásito do centeo, que tiña unhas habilidades antihemorrágicas e neuroreguladoras moi importantes. Non? Entonces, era moi demandado porque, sobre todo nos partos, era moi utilizado no control das hemorragias e tamén como neuroregulador. Non? Entonces, eso chamou a atención, sobre todo a Rovira e a Abella, en ter este produto para poder comercializalo e non depender da importación que se estaba facendo especialmente de Inglaterra e de Alemania. Non? Entonces, este contacto é do ano 1935. Non se pudo consolidar nese tempo digamos, a intervención ou a aportación de Calvet á biotecnoloxía no que é dentro da industria farmacolóxica, porque no ano 36 foi separado da cátedra. Pero esa separación, curiosamente, permiteulle a Calvet incrementar a súa experiencia porque se moveu hacia o laboratorio de Hans von Euler en Escocia, en Suecia, que estaba traballando no que é a fermentación, que era daquelas o foco da investigación biolóxica, enzimolóxica, para explicar o proceso de conversión da glucosa en alcohol, en ácido pirúvico, que era a base do que era a fermentación alcohólica, pero que estábase descubrindo que iso era unha ruta metabólica esencial en todos os organismos, en todos os seres vivos. De maneira que ele aí entra no que é na súa habilidade bioquímica, a formación bioquímica que ligada ao estudio que fixo no laboratorio de von Euler sobre as enzimas da oxirreducción da glucolise, permeteulle a él adentrarse tamén non só na obtención de produtos en actividades farmacológicas, senón tamén en estudio de actividades biolóxicas. Non? De maneira que el, depois dun ano aí no instituto en Suecia, trasládase a Edimburgo. En Edimburgo, na Universidade de Edimburgo, en Escocia, está ali outro ano, traballando na Facultade de Medicina, donde volve a retomar os seus traballos sobre os alcaloides, sigue collendo experiencia no que é na obtención de produtos de interés biolóxico, e no ano 38, curiosamente, decide volver a España. El, con ese bagaje adquirido nestes laboratorios, tanto en
en Suecia como Escocia, en Múnich, pois era un bagaje que moi solicitable ou moi utilizable polo que iba a ser no ano 38 a creación do complexo de Celtia, non? Porque ese complexo creado coa iniciativa de Rovira, pero coa financiación dos irmáns Fernández López, pois tiña o mesmo ideario que tiña que tuvera o que tiña daquelas, incluso o Instituto de Bioquímica Miguel Servet. ¿No? Entonces, o contacto, vamos, a experiencia de Calvet permiteulle, vamos, a contactar con Rovira e os irmáns Fernández e constituirse no director científico do complexo Celtia. Non? Aí, nese complexo, introduceuse Calvet na súa habilidade experimental o traballo tamén con tecidos animales. Non? De maneira que, aparte de utilizarse, además fabricaban o pan de ergol, que chamaron el purpuripán, pois a partir do cordezuelo do centeo, pois utilizaba tecidos dos matadeiros dos irmáns Fernández que tiñan en Porriño, non? Entón, os tecidos, desde fígado, páncreas, etc., foron un elemento añadido aos seus, digamos, produtos utilizables para a obtención de produtos de interés farmacolóxico. Un dos principales produtos, desde un punto de vista de interés farmacolóxico, que fabricou Calvet en Celtia foi a insulina. A insulina era daquelas, como agora, utilizar absolutamente indispensable para a diabetes de tipo 1. ¿No? Entonces, a característica era que a insulina era obtida dos páncreas de porco. E o proceso de purificación implicaba xa non só traballar con extractos biolóxicos, senón que había que manter nos extractos biolóxicos a actividade biolóxica. ¿No? De maneira que aí sí que lle serviu a experiencia que adquiriu no laboratorio de von Euler. Entonces, a característica da súa habilidade foi obter, a partir do páncreas de porco, insulina. Ademais, non só a insulina, senón que obtuvo tamén a enzima utilizable polo páncreas para convertir o que é a proinsulina, unha insulina negativa, en insulina activa. Entonces, non só se fabricaba insulina, senón que se producía tamén a proinsulinasa, que era unha enzima indispensable para a activación da insulina. Tamén obtuvo produtos derivados de plantas, sobre todo vasoconstrictores, como era a efedrina, un derivado da uva de mar, que tiña as mesmas propiedades que a adrenalina, e tamén vitaminas. Non? Por exemplo, Faustino Cordón fixo a tese doctoral sobre a vitamina C que producía, que utilizaban, que purificaban eles nos laboratorios de Celtia. Non? E un aspecto derivado da habilidade de síntese de Calvet foi a introducción de componentes dos protocolos para obter derivados do DTT. Produzo un derivado do DTT, produciu o ZZ, o famoso ZZ. E na fábrica, como falarán, supoño, aquí, abreuse unha especialidade no que era a produción de plaguicidas, non? De maneira que hai dous aspectos. Un é a produción de fármacos utilizables no uso humano e logo a produción de plaguicidas para o que era a economía agronómica de Galicia daquelas. Non? De maneira que esa actividade, pois, el tiña, ademais, o seu laboratorio unha capacidade de acoller a científicos de todo, de toda España, desde Faustino Cordón a Palacián, pero tamén Parga Pondal traballou con el, don Ignacio Rivas tamén traballou con el, de maneira que el fixo non só un laboratorio de produción de produtos de produtos de interés biolóxico, senón tamén un equipo de
de traballo absolutamente destacable, non? E, ademais, tiña a característica de que eran acollidos aí persoeiros que estaban perseguidos represaliados naqueles tempos, non? De maneira que a partir do ano a actividade en Galicia de Calvet, todo o que é a súa promoción da biotecnoloxía, pois dura escasamente 16 anos. Podemos desde o ano 29, 30, hasta o ano 45. No ano 45, a inquietude de volver á universidade, concrétase ca posibilidade de retornar á cátedra, de ser restaurado na cátedra de Química Orgánica que ocupa na Universidade de Salamanca. A Universidade de Santiago tiña a súa cátedra ocupada xa por don Ignacio Rivas Marqués, que entrou en Santiago no ano 1942. Don Ignacio Rivas Marqués é outro que foi tamén agasallado pola nosa academia, é outro biotecnólogo moi importante na produción científica de Galicia, non só pola actividade académica, que a cantidad de teses doctorales dirigida, senón tamén porque el incluso retomou a vía de Calvet de producción de alcaloides. O Ignacio pasou de traballar con derivados de suberí, do corcho e tal, a traballar xa en alcaloides, e incluso en algas. Eu fixen a tese con don Ignacio con algas. O estudio químico das algas de Galicia fixeron eu na miña tese doctoral, non? Que tiñan o procedimento de Calvet, es decir, extractos biolóxicos de pulverizados de tecidos animales e vegetales e obter dai os produtos pertinentes, non? De maneira que establecendo protocolos adecuados e tal. Entonces, quería tamén rendirlle un pouco homenaxe a don Ignacio, que estuvo moitos anos fabricando aquí moitos científicos, e a industria petroquímica de Galicia, de España, sobre Puerto Llano, estuvo abastecida por doctores formados por don Ignacio, incluso antibióticos de León, de maneira que... Pois nada máis, moitas gracias a todos pela atención.